cunha amiga, eu vou chamar amiga, porque ela dixo que xa me considera amiga, non a coñezo hai moito tempo, pero pareceu bonitísimo isto. Esta cousa de xa te considero amiga, non? É como moi bonito. Daquela falábamos, ela nun momento dado di: eres das poucas persoas que eu coñezo que falan de sentimentos. Daquela soltei un rollo a ela, pero dixo, debería soltarlle isto a todo o mundo. Eu dicíalle que falar de sentimentos é moi revolucionario, porque precisamente vivimos nunha sociedade que evade iso, evade que sentimos. Teño vídeos aí onde falo de que a xente ten intelectualmente a capacidade de comprender moitas cousas, pero logo non, emocionalmente, non ten a capacidade de ser esa persoa que sinte e pensa, non? En equilibrio. Eu dicíalle a ela que a emoción non é sentimento. A emoción é algo humano que nace de ti e é inevitable. Ti perdes algo, poste triste. A ti trátante injustamente, enfadaste moito, sintes unha carraxe terrible. E a ti pasache algo bo e sintes moitísima alegría. Isto é unha emoción, é inevitable. O sentimento, para min, e de feito dixenlle a ela, seguro que alguén escribiu sobre disto, pero non o busquei, porque son cheu así. O sentimento para min é a emoción racionalizada, a emoción xestionada, e é a xestión continua da emoción. A emoción é como, sentina. O sentimento é sostido no tempo. Falábamos de amor, ela máis eu, non? Daquela eu dicíalle que era como aquel anuncio do Renault Clio. La potencia sin control non sirve de nada. Eu dicíalle que o amor sin xestión tampouco sirve de nada. Ti o amor síntelo, é inevitable. A manifestación nos vínculos, porque falábamos do amor, estábamos falando de romanticismo e estas cousas, é o namoramento. O namoramento ten moito que ver coa emoción do amor talmente. O namoramento ten química e ti xa está, xa o sintes, non tens nada que facer con el. Mais que, sí? É moi bonita a emoción do amor porque, toleei, coñece a persoa hai un mes e ti, encontrei a xoia da corona. Sí? E ti na coñeces, estás aí, o amor, si é un sentimento sostido no tempo, sería a xestión diaria. Todo isto que o din de 40.000 formas. Hai que traballalo, hai que elexir a persoa diariamente. É que é iso. Hai que coidala, hai que preocuparse, hai que escoitala dunha forma moi activa e empática, para querer entendela, aínda que é diferente a ti, todo isto. Sí? Daquela, isto sería o sentimento. E a min gústame que as vellas falaban moito así, cando din, é unha persoa moi sentida. Daquela, eu sempre estaba en que eu son unha persoa moi emocional. Logo, fun a esta psicóloga maravillosa e daquela nun momento dado a psicóloga dime: ti és unha persoa moi racional. Eu, como a ver, estánme quitando a min a miña etiqueta de persoa emocional. Explicoumo, foi moi bonito porque collí estes cerebros de resina que teñen, que abriu, non? E explicoume, non? Este é o cerebro emocional, aquí está a emoción e todo isto é o teu cerebro racional, explicoume daquela. Ti sintes aquí a emoción
E co raciocinio, poslle pedriñas, vaslle poñendo pedriñas, non? E tela aí contida. E logo hai que quitar pedriñas e deixar fluir a emoción. E eu daquela contou así, que yo contaba hoxe a esta miña amiga, non? Eu conteño-a, eu que digo, non, a emoción é reactiva. Canto te quero, ai, que me pasou isto, Dios, que alegría, ai, que perdín isto, derrumbo-me aquí de tristeza. Como que me trataches injustamente? Entro aí cunha carraxe terrible. Sí? Isto é ser emocionais. Ai, agora quérote moito. Ui, fixeches isto? Desaparezo. Iso é unha persoa emocional. E despois estaría eu e as persoas como a min, non? Que non son tan exclusiva. Non é o habitual, porque a sociedade non nos anima a ser así. Que eu digo, ostra, o que sentín, poño as pedriñas. Eu explico así, non? Daquela, quito unha pedriña e deixo sair a emoción. E a emoción sai a modo, non é como un encoro, e eu vexo e sinto-a, sí? E porque a sinto, e penso no que pasou, e no que iso me fixo sentir, tal, sí? Iso é ser sentida. Que a mí justame, as vellas dicían, é unha persoa moi sentida. Unha persoa sentida non era unha persoa que tiña unha reacción explosiva. Sí? Pois para min, esa persoa sentida sería esa persoa que ten un control das emocións e que as xestiona. E daquela, pasa ao mellor o que me pasa a min e podo explicala. Eu podo explicar a vivencia toda da emoción. Pasou isto, e daquela eu sentínme así, e despois pasou isto outro, e eu, por exemplo, no negativo, non? Que é sempre o máis impactante, pois eu estou ferida por isto, porque claro, como pasou isto, e eu fixen tal, e despois preguntei, e despois dixeron, e despois... Por iso eu tampouco xa non acepto esa etiqueta de que eres moi intensa. Non, intensa és ti. Que, rachas aí. E iso é intenso. Eu ás veces pregúntome se é que a xente me chama intensa porque precisamente ao ser tan racional, ser sentida, como eu teño esta necesidade de expresalo, eu ao explicar que pasou isto e isto outro, así, que ao mellor é a persoa que sinte a intensidade e me atribúe esa intensidade a min. Eu xa non acepto esta etiqueta, eu non son intensa. Son emocional? É que todos os seres humanos somos emocionais, non? Como, és moi emocional, xa, hidratada, porque preciso auga e preciso nutrirme con alimentos e preciso respirar, non? É que eres moi oxigenada, sabes? Todos os seres humanos somos emocionais, nin moito nin pouco, emocionais. E somos racionais. E cando racionalizamos as emocións, daquelas seremos persoas sentidas. Eu xa o vou dicir así. Eu son unha persoa moi sentida. Non son intensa, son emocional, por suposto, son sentida. O mellor a intensidade sinte a xente cando eu plantexo isto. E isto é estoicismo tamén. O estoicismo non é, paso de todo, non reacciones. O estoicismo é o que di a miña psicóloga, poñer esas pedriñas de arredor da emoción, contela, que non reprimila, e ila xestionando, porque xestionar unha emoción require de tempo. Sí, require de tempo. Non, por dicilo metafóricamente, se ti precisas nutrirte con alimentos, require que vayas ao mercado, merques, e chegues, e cociñes, e te sentes, e comas, sí? Que logo hai unha parte emocional aí, moi importante.
nutrirte a nivel afectivo e emocional, pois tamén require de tempo. Tamén require de cociñalo e facelo. Non é intensa, é unha persoa ben nutrida en afectos. En afectos que son teus, ademais. Sí? Algo así. Non, é que tivemos hoxe esta conversa e pareceume moi necesario, e xa fixen o pensamento rápido que me dicía ela, que ti pensas moi rápido. É certo? De feito, está como escoitándoa e xa estaba eu, espera, isto xa o teño eu. Ser unha persoa sentida. É ser unha persoa madura, estoica. Ou unha persoa que xestiona, sí. Colle a emoción e convirte en sentimento. É un pouco así tamén, é que diría Jung, non? Ser un alquimista. Coller a emoción, que é algo bruto, e facer algo bo. Ou quizáis unha metáfora máis bonita sería emocionalmente, a emoción é ese diamante en bruto, non? O tan humano, e traballalo para facer esa pedra que merece estar nun anel ou nunha xoia, sí? E xa deixar de ser un diamante en bruto para ser unha xoia, por dicilo metafóricamente, e poñer en valor a túa capacidade de sentir. Porque eu creo que hai que poñela en valor. Esta cousa, que eres das poucas persoas que coñezo que falan de sentimentos. Hai que falar de sentimentos. Somos seres humanos que sentimos e pensamos, e o equilibrio entre esas dúas cousas é o que pode facer de nós persoas valiosas.